Gobierno patronal, carga de trabajo, para lavar. No sector, hay unha merma progresiva da carga de traballo e dada a reducción drástica dos encargos que teñen os grandes asteleiros actuais, aveciñase nin máis nin menos que un panorama moi complexo que pode deixar ao sector por debaixo da súa capacidade de recuperación e resposta futura. Nós estamos aquí para reclamar que as administracións, tanto da Xunta como do Estado, non miren para outro lado, que este é un sector estratégico, é un sector importante para Galiza, pero se falamos de dúas comarcas como é Ferrol ou a comarca de Vigo, é un sector vital. Un sector vital, aquí na comarca de Vigo, representa o 30% da riqueza. Intentaron nos anos 80, coa reconversión naval, acabar co sector aquí en Vigo, para favorecer a asteleiros de Huelva, de Andalucía, do País Vasco, e agora nestes momentos creemos que volven outra vez a intentar definitivamente pois acabar co sector. Pasou con Vulcano, que non lle daban os avais, pasou estes días con Barreras, que tamén lle complican desde Pimar a concesión dos avais para poder rematar os barcos, e estamos mirando que hai unha decisión tomada desde Madrid, igual que fixeron co sector do mar, co agro, pois acabar co sector naval, porque consideran eles que é un sector maduro. Bueno, a situación do naval é a situación de industria, non? E un pouco reflexo do que está pasando en este momento na comarca, donde xa as cifras de paro son astronómicas, é dicir, estamos no conxunto da comarca xa pasando os 60.000 parados e paradas, e iso, bueno, pois realmente a trascendencia que ven directa é pola situación que vive a industria. É dicir, se nos ponemos a ver as estadísticas que temos en este momento do paro, vemos que donde máis se está perdendo no sector da industria e non no sector de servicios, como está pasando en outras poboaciones, non? Dende a CIGA temos promovido durante estes últimos anos diversas iniciativas encamiñadas a chamar a atención dos poderes públicos sobre a necesidade de que se impliquen activamente no sector naval. Xa decíamos que mobilización social e presión política teñen que ir da man se queremos manter unha industria da que dependen só neste momento 10.000 postos de traballo, pero que se continúa deste xeito, dentro de pouco non podremos nin decir os postos de traballo porque non existirán. E hai meses que levamos intentando pois facer unha mobilización cos demais sindicatos en defensa do sector. Eles non están pola labor de mobilizar, eles están, non sei en que medidas están ou que están pensando, e pois un pouco tarde chegamos á decisión de facela nos sois e tirar do sector para adiante, porque se está quedando sin traballadores. Estamos unha década máis, estamos outra vez ás voltas. Se antes foi en 84 que quixeron acabarnos con naval, agora dá a sensación que o queren rematar. Pero creo que temos que seguir mobilizándonos, concienciando o personal, e se non nos movemos nos, o naval vai ao tacho, porque por parte dos empresarios, dos sindicatos pactistas como Comisión e UGT, que están patando continuamente, deles non vai a salir ninguna solución. Non, a nova reconversión. Non fai moitos meses entregaban centos de millóns a banca, supostamente para que eses cartos reactivaran a economía, dando créditos á pequena e mediana empresa e aos particulares. Parece ser que eses cartos só chegaron para repartir beneficios. Igual que se dá axudas a outro tipo de empresas, como empresas multinacionales da comunicación, empresas enerxéticas, ou mismamente automóvil, o sector naval simplemente reclama unha igualdade de condicións. Nós tamén temos dereitos a que nos axude, a que se manteñan os postos de traballo nesta cidade. Somos, unha vez máis, os traballadores e as traballadoras, os que coa mobilización social, os que coa presión política, somos os que realmente defendemos o sector, porque nos interesa pola cantidad de traballo que xenera e pola riqueza que crea. As administracións
non nos están defendendo. Primeiro, desde o Goberno Europeo se nos proibeu a construcción naval civil no caso de Navantia e no resto dos asteleiros négase de todo tipo de axudas. Reconversión tras reconversión, despois prohibición tras prohibición e incluso, como se decía, penalizando esta actividad e non dándolle axudas. Pero tamén o Goberno da Xunta só aparece cando hai que sair na foto, pero non ten unha política definida para a defensa e o desarrollo do sector naval. Nós, como clase traballadora e como se decía ao principio, seguiremos loitando, reclamaremos donde teñamos que reclamar, seguiremos a movilizarnos cantas veces faga falta hasta conseguir que as nosas xustas reivindicacións sexan atendidas, xa que non podíamos pensar nin vivir en un país nin imaginar unha comarca como pode ser Vigo ou Ferrol sin o sector naval. Moitas gracias e continuaremos leitando, compañeros e compañeras.